creo que é un paripé. E ollo, primeiro xa que teño que decir poñer a venda antes da ferida, é un paripé da Xunta. Proponse un rascuño que está totalmente orfo de medidas orzamentarias e sin recursos, non hai política lingüística, e por outra parte, sin reformas normativas. Porque a cuestión de que se hai unanimidade podemos tocar o decreto 79/2010 de plurilingüismo é unha ocurrencia ou unha finta táctica que se lle ocurriu ao conselleiro de Lingua no momento que estaba presentando o acto 15 de xullo en Gallás. Pero non está no documento non hai nada diso, non? No documento faltan tamén mecanismos de validación, mecanismos de controlar a execución que son absolutamente fundamentais en todo o plan lingüístico. O plan de normalización lingüística do 2004, que era dun mundo de hai 22 anos, que era moi diferente, sin embargo, tiñaos. Tampouco eran perfectos os que tiña, pero tiñaos, non? E foi un plan aprobado por unanimidade do Parlamento de Galicia, polo consenso de PP, PSDG e BNG, xusto as tres forzas que están agora. E, sin embargo, en este momento hai un claro retroceso nese sentido, non? Tanto no documento do Consello da Cultura Galega como no documento de Queremos Galego como no plan de 2004 existen eses mecanismos de validación, eses mecanismos de avaliación, eses mecanismos a posteriori de control da execución. Aquí non existen. Da casualidade que foi o PPDG que no 2008-2009, coa súa asistencia á manifestación de Galicia bilingüe a finais de febrero de 2009, foron precisamente o actual presidente Rueda e o antigo presidente Núñez Feijóo os que racharon o consenso de 2004. Non un consenso de 2004, un consenso que é moi anterior, que arranca da Lei de Normalización Lingüística de 1983, por certo, unha lei que recoñecía o deber de coñecemento do galego, que logo foi posteriormente declarado inconstitucional polo Tribunal Constitucional. Cando presentan este documento o día 15, pois evidentemente non poden contar coa reacción que houbo, que é unha reacción absolutamente masiva. PSDG, BNG, CIC, a Comisión Obreira, UGT, a Confederación Galega de AMPAs Públicas. É dicir, prácticamente hai unha unanimidade contra esta proposta de plan de normalización lingüística de 2026. A reacción do conxunto de organizacións políticas, sociais e sindicais de Galicia foi unánime. E agora ven o proceso. Primeiro, un período de información pública onde vai haber unha auténtica enxurrada de informes filolóxicos, sociolingüísticos, xurídicos, por parte das entidades sociais, sindicais, das institucións. E despois, lóxicamente, chegará o momento das emendas á totalidade, das emendas parciais, do PSDG e do BNG, e entón aí veremos seguro 99,99%, non? Como a Xunta de Galicia vai rexeitar todas as emendas e vai validar a liña feixoísta de 2009 que se fixo patente neste decreto. Tiña un sector operante, galeguista, bastante importante, non? E tiña persoas que, como Xosé Cuíña ou, naquel momento, Xosé Manuel Barreiro, pois que defendían claramente non un partido separado do PP estatal, pero sí un partido vinculado con valores, pois, bueno, que eu creo que sí, cun galeguismo conservador, moi conectado coa visión de Brañas, pero tamén que asumían bastantes elementos do autonomismo, ou polo menos de propostas autonomistas que nacían do Partido Galeguista. Bueno, ese mundo realmente remata, en principio, co cesamento de Cuíña no 2003, e definitivamente ven Alberto Núñez Feijóo, é dicir, comisionado por Romai Beccaría, non?, para facerse cargo da vicepresidencia da Xunta, e despois, cando son os dous vicepresidentes de Fraga os que conversen na loita no 2006 pola elección a candidato a presidente, a candidato, sí, a presidencia do PPDG, gaña Núñez Feijóo apoiándose nun mecanismo moi mayoritario. Aí o birrete faise coa presidencia do PPDG e, ademais, bueno, pois, claro, sempre que perdes o goberno, e o Partido Popular de Galicia tiña perdido o goberno, digamos que nese sentido, ese, digamos, ambiente, a atmosfera que había en Madrid,
pois pesou moito en facer ver que o mellor vos fostes e perdestes a conexión con determinados sectores. Bueno, basicamente o Partido Popular eu teño para min que si consigue maiorías absolutas é porque ten unha conexión co país, non? Pero o que pasa é que esta conexión eu creo que o que perde é de alguma maneira determinados valores de galeguidade que eu creo que sí que en todo este proceso se foron perdendo. A Núñez Feixóo todo que sexa é dicir, acentuar un PPDG autónomo, non? Bueno, pois non lle vai ben dentro dun esquema no que cada vez máis lle compra os marcos a Vox, non? E isto tamén está pasando no PPDG, é dicir, está a pasar, o que lle pasa a Tellado, pasa a Paula Prado. Paula Prado, ese carácter ríspido, que só inaugurou Núñez Feixóo, ese carácter antipático que ten o PPDG, de que parece que fai oposición, non? E de que lle bota a culpa sempre de todos os demais, eso é consecuencia de pechar o paso a Vox, non? E o mellor hasta de agora pecharonlle orgánicamente, pero na cuestión funcional, na cuestión dos marcos, está repenicando sempre o marco de Vox. E en Galicia, ese marco é un marco tremendamente agresivo cara a diferenza, cara a identidade, e non solamente cara a diferenza, cara a identidade, cara ao propio desenvolvemento económico galego, porque ao final a lingua é diñeiro, a lingua é patrimonio, pero non solamente patrimonio cultural, é que os países que reivindican a súa identidade, a súa lingua, que fan da súa identidade, da súa lingua, o mecanismo común de coordinación e de integración social nun momento que chega bastante xente da inmigración, bueno, pois son os países que van adiante. Eu non vou negar que haxa xente que teña esa identidade galega e galeguista. Eu moitas veces penso, pero Xesús Palmou e Pedro Puy, que estarán a pensar desta enxurrada de barbarie e de asunción dos marcos mentais de Vox? Bueno, pois o que podía ser efectivamente un elemento como o CSU, non? Ou como o PSC no esquema do Partido Socialista, elementos que lóxicamente son máis e menos dependentes en función da circunstancia histórica, da acumulación de forzas e moitas cousas. Pero o que entón chegou foi o que sempre intentou facer Romai Becaría, que facer do Partido Popular un elemento subordinado, non? E ademais eu creo que incluso a nivel a cultura política media dos cadros do PP, baixou. Ti ves nas redes sociais os que apoian o Partido Popular de Galicia, bueno, e ficas absolutamente abrallado, non? As deputacións creo que fixeron un traballo moi interesante de desafogar ou de intentar dar un pouco de oxígeno aos concellos dirixidos por nacionalistas socialistas que estaban sufrindo, que levan sufrindo moitos anos de discriminación negativa por parte da Xunta. E creo que en cuestións tamén culturais intentouse tamén seguir esa liña. Eu creo que, por exemplo, iniciada, por exemplo, tamén en cuestións de memoria democrática, como que fixo Goretti San Martín cando era vicepresidenta da Deputación da Coruña. Pero mellor faltaban liñas máis estudadas, máis traballadas, que se pode facer, por exemplo, non? Que podemos facer por procurar que os concesionarios de servizos públicos, os contratistas das obras públicas, as persoas que se dirixen aos concellos e ás diputacións utilicen o galego, non? E que realmente que se galeguicen esas empresas. No caso, eu creo que o perfil lingüístico da Coruña, non? Por moi graves que sexan os datos, a actitude lingüística da poboación eu creo que é moito máis positiva que a de hai 20 ou 25 anos, cando estaba Paco Vázquez. Preocúpame que en Vigo estáse dando o efecto contrario, non? E isto tamén supón facer política cultural. Creo que é moi importante neutralizar o efecto festivais, fests, non? É dicir, eu creo que Galicia o que lle fan falta é máis extensión cultural, non? Máis atención a nosa creatividade artística, musical, literaria, que é increíble, non? Como un país pequeno, cunha lingua minorizada, que non minoritaria, unha lingua minorizada, pois pode ter esta vitalidade. Bueno, pois isto todo, en vez de facer intervencionismo, o que teñen que estar os poderes públicos, e nomeadamente os poderes locais, e a promover isto.
Eu creo que a Mesa para a Normalización Lingüística, que leva facendo un traballo moi importante durante 40 anos, tivo algúns momentos, digamos, cunha visión máis purista, porque tamén a lingua tiña outras posibilidades, e a radiografía lingüística era distinta, pero eu creo que desde que se coñeceron os datos do Outono 24, a actual dirección non se lle pode alcumar ni moito menos de fundamentalista, é dicir, está defendendo recuperar o consenso do Plan de Normalización Lingüística de 2004, e Queremos Galego, que de alguma maneira participa desa dinámica, con moitas organizacións adheridas, unha delas incluso que eu pertenzo á directiva, a COUGA, a Asociación Galega de Consumidores e Usuarios. Eu creo que o protocolo da lingua vital entra dentro precisamente dese realismo. Imos recuperar o consenso do plan do 2004, non evidentemente coas máis medidas, porque iso é absolutamente absurdo neste momento, pero eu creo que iso hai que recoñecer un grado de realismo, de patriotismo moi importante a este mundo de Queremos Galego. A Irmandade Xúrica Galega partillou hasta o final e conseguiu, creo que, cousas importantes, pero polo seu impulso, como é o principio da traducción do programa Atenea. Se non se traduce o programa Atenea, non se pode facer administración de xustiza en galego, porque con Minerva non se traduciu, porque a Xunta foi absolutamente, tivo un desleixo absoluto. Entón, precisamos esa traducción. É condición necesaria, non é abonda, pero é necesaria, e ademais pensamos que simplemente con esa traducción o voluntarismo de moitísimos funcionarios e funcionarias da Administración de Xustiza vai facer ver que vai existir un chimpo importante, é dicir, un incremento importante nos niveis absolutamente baixísimos de utilización da Administración de Xustiza. O que faría a diferenza sería a igualdade lingüística e o feito de que a obriga normativa de que os magistrados, xuíces, fiscais e funcionarios todos tiveran o coñecemento do galego. Conseguir que a Administración do Estado, a Delegación do Goberno, recoñeza que as forzas de seguridade do Estado, que aparte na súa maioría aquí son cidadáns, son coterráns nosos, pois que evidentemente que esa xente use a lingua galega, que é lingua propia, lingua común de uso. Creo que organizacións que partillaron fixeron un traballo tamén importante. E o Consello da Cultura Galega, que non podemos esquecer, é unha institución estatutaria, non fai oposición política, sino que é unha institución estatutaria e, ademais, ten a obriga de asesorar a Xunta de Galicia en todas as cuestións vinculadas ao patrimonio cultural e ás políticas culturais, pois, elaborou un documento cheo de instrumentos, de ferramentas avaliables a respecto de obxectivos, como o documento Unha lingua de noso. Por tanto, creo que a sociedade civil, mesmo as institucións, a Real Academia Galega tamén, cos seus informes advertindo, ademais, eu creo que hai que poñer en valor que neste momento estea presidida por un sociolingüista, fainos moita falta. É dicir, a sociolingüística para entendermos e para poder avaliar, planificar e para poder avaliar esas cuestións, esa política. Entón eu creo que a sociedade civil, nos seus diversos matices, de máis enfrontamento e menos enfrontamento, nin se pode decir que estea enrocada en posicións fundamentalistas, ni se pode decir que non estea facendo un traballo de achega construtiva en positivo a unha política efectiva de normalización lingüística. Quen está a fallar clamorosamente é a Xunta de Galicia. A Constitución do Estado español está deseñada para establecer unha lingua, que é o castelán, que é a lingua de deber de coñecemento e dereito ao uso. O Tribunal Constitucional construiu sobre eso a teoría de que as linguas autonómicas que por cada seu estatuto de autonomía poden considerarse linguas cooficiais de acordo co mesmo artigo da Constitución, sin embargo, non se poden equilibrar no deber de coñecemento. E isto ten como resultas que non se lle pode impoñer con carácter xeral, por exemplo, a todos os empregados públicos do territorio de Galicia, quer das administracións locais do Estado, ese coñecemento. Por que se lle poñen
límites á inmersión lingüística que decidiu o Parlamento catalán. Eses límites do 25% de onde saen? Saen dunha interpretación absolutamente deturpada dos tribunais administrativos superiores de Justicia de Cataluña, Supremo e Constitucional, que, bueno, que como aquí tamén, é dicir, anularon o réxime de igualdade lingüística que intentou promover o Concello de Lugo. O Concello da Coruña fixo dunha maneira probablemente máis intelixente, porque tamén coñecía a anterior doutrina, e nunha sentenza magnífica de Luís Villares, que foi validada polo Tribunal Supremo, aprobou unha ordenanza que xoga moito, non recoñece o galego como lingua preferente, pero sí como lingua de uso referente, non? É dicir, non preferencial, pero sí, de alguna maneira, referencial, e como propia. O concepto de lingua propia é moi importante tamén porque supón tamén unha conexión co territorio que permite, bueno, pues crear algún espazo ante a enxurrada da Constitución, que ao final o que ven a decir é que aquí, en España, o castelán, e si eso, para determinados ámbitos que xa procuraremos que sexan os mínimos posibles, o galego, o euskera e o catalán. O perfil lingüístico en galego e en euskera dos que están na pública ou na pública concertada a respecto da privada e tamén de algunha concertada, bueno, pois é unha grandísima diferenza. Euskadi e Cataluña, con gobernos que dedican moitos recursos ao prol da lingua, non? E cunha clara actitude pro lingua propia e pro lingua nacional, sufren esta digamos, invasión dun determinado concepto das cousas de determinados sectores do Poder Judicial, porque a conexión é este artigo da Constitución, que establece unha situación de desigualdade. Por tanto, o primeiro que habería que conseguir, o que necesitan galego, euskera e catalán, é garantir esta igualdade. E esta igualdade non é pedir nada extraordinario, non é pedir a independencia. Eu non digo que sexa necesaria a independencia política, non? Pero sin soberanía, ou polo menos co soberanía, é moi difícil. O galego non é a lingua do Estado español. Nin sequera é unha lingua desexada, nin valorada polas elites políticas, mediáticas, económicas do Estado español. Sí que, en cambio, a nivel da cidadanía do Estado español, pois, bueno, hai de todo, evidentemente, hai moita comedura de coco de moitos anos, pero eu creo que hai máis apertura e máis que o que había, e que eu creo que hai moita xente, sobre todo agora, hai moita xente nova que cree que, bueno, que é normal, que é absurdo que, por exemplo, que non se estude galego en Madrid, ou que non se estude catalán.